Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es martes 30 de septiembre y le ponemos punto y final este mes repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. La formación profesional ourensana bate récords de estudiantes. Por otra parte, Abanca activa un plan de apoyo de 150 millones de euros para los afectados por los incendios. Y además, el Partido Socialista pedirá el acondicionamiento del Tinteiro y un tren turístico termal diario. Comenzamos. Ourense lidera el alza de matrículas para formación profesional con récord de alumnos. Con 6.565 matriculados, un 5% más que el pasado curso, se sitúa como la provincia donde más crece este tipo de enseñanza. Nuevo récord en el número de estudiantes de formación profesional en la provincia. Los datos que maneja la Consellería de Educación, Ciencia y Universidades cifran 6.565 el número de alumnos matriculados en alguno de los módulos ofertados por los centros educativos ourensanos. Ourense es, además, la provincia gallega donde más crece porcentualmente el número de matriculaciones respecto al curso pasado, con un 5% de subida. En total, Galicia alcanza el presente curso los 71.200 matriculados, lo que supone un incremento de 3,5% con respecto al año pasado y más del doble de alumnos que hace 3 lustros. El rural también experimenta un aumento significativo del 4,5% hasta superar los 8.100 matriculados. Dentro de estas áreas rurales se encuentra la de Valdeorras, Tribes, Caldelas y Viana, que se sitúa como una de las que más crece para este curso, con un 7% más de alumnos hasta alcanzar los 335. Con todo, las familias profesionales que más crecimiento han experimentado son las de seguridad y ambiente, textil, confección y piel, actividades físicas y deportivas y edificación y obra civil. No obstante, el mayor número de alumnos lo concentran los ciclos de la familia de Sanidad, seguido del de Administración y Gestión e Informática y Comunicaciones. Los 6.565 alumnos matriculados en Ourense en formación profesional suponen una diferencia superior al millar respecto a los alumnos que cursan estudios universitarios en el campus de Ourense, también al alza, cuyas cifras rondan los 5.500. Abanca activa un plan de apoyo de 150 millones para los afectados por incendios. Ratifica así su plan de acción con ayudas financieras, donación de material y medidas preventivas, reforzando su compromiso con la recuperación económica, social y ambiental de las zonas dañadas. El Consejo de Administración de Abanca ha ratificado su plan de acción para apoyar a los colectivos afectados por los incendios registrados en Galicia, León y Extremadura. La iniciativa, puesta en marcha en agosto, contempla una línea de financiación de 150 millones de euros, anticipos de ayudas públicas y una donación de 1 millón de euros en material y prevención. Los 150 millones de euros se destinarán a familias y empresas con tramitación ágil y flexible. En el caso de particulares, la financiación cubrirá rehabilitación de viviendas, reparación o sustitución de vehículos y maquinaria agrícola. Para empresas y autónomos, a través de Abanca Agro, se ofrecen préstamos a corto, medio y largo plazo para restablecer la actividad de sectores como el forestal, vitivinícola, agrícola y ganadero. Además, se anticiparán indemnizaciones de seguros y ayudas públicas con protocolos de emergencia para agilizar pagos y anticipos de PAC a tipo 0%. En Portugal se han habilitado líneas específicas de apoyo. La segunda parte del plan, dotada con 1 millón de euros, incluye tecnología de vigilancia con drones, kits de emergencia para ayuntamientos y acciones de voluntariado en el territorio. O Grupo Municipal Socialista pedirá no pleno o acondicionamento definitivo da fonte do Tinteiro e un servizo de tren turístico termal diario. Reprochan, ademais, a democracia ourensana e o Partido Popular, que impedisen dúas declaracións institucionais, unha referida ao xenocidio en Palestina e outra sobre o campo de Aragón. Ademais de dar voz ás e os veciños de Berea Bella, o Grupo Municipal Socialista levará ao pleno deste venres o mal estado da fonte do Tinteiro. Pedirán tamén un servizo de tren termal diario. A día de hoxe a fonte do Tinteiro nin sequera dá os seus usos mediciñais, nin os veciños poden utilizala como viñan facendo durante décadas.
porque a auga do río se mezcla coa propia auga termal e o Goberno municipal, polo que sabemos, nas últimas xuntas de área o que pretende é acometer outro parcheo e outra chapuza. Nós creemos que xa é o momento de facer unha rehabilitación integral do tinteiro, de volverlle a dar ese sentido histórico á fonte e deixarse de parcheos no ámbito do termalismo. Por outra banda, critican que non se teña en conta ningunha das dúas declaracións institucionais propostas polo seu grupo. A primeira para que o Concello se posicione ante o xenocidio en Gaza e apoie o recoñecemento do Estado de Palestina, unha proposta que recibiu un no rotundo por parte de Democracia Ourensana. Foi decepcionante xa cando en todas as cidades, as grandes cidades galegas, todos os gobernos se pronunciaron alto e claro contra este xenocidio, pois é decepcionante que a día de hoxe miren para outro lado ante o asasinato de máis de 20.000 nenos, ante o que está acontecendo ali, e para nós é unha auténtica vergoña que este alcalde, este grupo municipal, se poñan de perfil neste tema. A outra declaración pretendía impulsar o campo de Aragón como lugar de memoria democrática. O Partido Popular rexeitouna. O campo de Aragón é o campo de fusilamento con máis víctimas de toda Galicia. O campo de Aragón ten unha historia e un recoñecemento pendente que eu creo que é innegable por parte da sociedade ourensana e de todos os que estamos en política. E, sinceramente, me decepciona a posición do Partido Popular porque responde simplemente ao no polo non de Alberto Núñez Feijóo a nivel nacional e non responde ao que ten que responder. Con respecto á nova modificación nos servizos de buses urbanos, a voceira socialista considera que é un desastre. É un desastre con mayúsculas, un desastre sen paliativos, que agora pois leva a xerar aínda máis caos coas rectificacións permanentes e que está a causar unha indignación e frustración na veciñanza de Ourense. O PP proporá a implementación dun plan integral para facer de Ourense unha cidade amigable coas persoas maiores. O Grupo Municipal Popular levará ao vindeiro pleno unha moción centrada nunha das principais realidades sociais que afronta a cidade de Ourense, o progresivo envellecemento da súa poboación. Segundo os últimos datos oficiais, máis do 31% da veciñanza ten máis de 65 anos, unha porcentaxe que non deixa de aumentar e que converte os maiores nun dos colectivos máis vulnerables e que máis atención require por parte das administracións. A moción dos populares reclama, en primeiro lugar, poñer en marcha medidas inmediatas e visibles a curto prazo, como melloras en urbanismo, transporte, vivenda, saúde, seguridade e participación social, ademais de loitar contra o edadismo ou a soidade non desexada, fomentando actividades interxeracionais. Por outra banda, pon de manifesto a necesidade de redactar un plan integral a medio e longo prazo para mellorar a vida dos maiores, aproveitar o seu potencial para a sociedade e situar a Ourense na vangarda da adaptación ás persoas maiores en toda España a prol dun envellecemento activo e saudable. A proposta popular inclúe, ademais, asegurar a participación activa do Concello de Ourense na red de ciudades amigables de las persoas maiores, dependente do Ministerio de Sanidade, e a creación do Consello Municipal de Maiores co obxectivo de garantir a implicación deste colectivo en todas as decisións municipais relacionadas co envellecemento. Alejandro Enríquez presentou no Teatro Principal aos espectadores o seu documental Rapa, Xente ao Monte. Alejandro Enríquez explicou que o documental Rapa, Xente ao Monte revela o lado menos visible da festa tradicional da Rapa das Bestas de Sabucedo. O director confesou que levaba anos asistindo ao evento, pero nunca tivo intención ningunha de facer un documental, ata que comezou a implicarse activamente nesta tradición. Foi entón cando se decatou de que a realidade non estaba a ser contada, a complexa relación entre o territorio, a xente e a vida salvaxe, a historia dun triángulo esquecido que ninguén estaba a narrar. O documental pon o foco nunha realidade agochada, a desaparición progresiva das bestas no monte e o esmorecemento da comunidade que a rodea. Mentres miles de persoas acoden cada ano á festa, poucos reparan na verdadeira loita que se libra fora do foco. A defensa dun territorio cada vez máis baleiro, onde os conflictos dos cabalos reflicten os da propia aldea.
Xanela é a sección do Festival do UF que busca dar visibilidade a proxectos que están a desenvolverse para evitar que Ourense siga sendo a provincia na que menos contidos se xeran. A primeira das presentacións foi a de Simone Saibene co seu documental sobre Ernesto e o cine de Leiro. Cine Paraíso Leiro é o novo traballo do director Simone Saibene e conta a historia do cine de Leiro e do seu responsable Ernesto Romero. Según sinalou o cineasta, é unha historia de resistencia dun proxeccionista que vive nas sombras, pero sen el non podemos ver a película. A historia dun proxeccionista creo que pode dar xogo a punto de vista diferente sobre tamén a profesión do cinema. El vive na sombra e bueno, pero é igualmente importante porque sin el non podemos ver películas. E a súa función é fundamental. Entón, é unha historia, repito, de resistencia, dun personaxe que vive un pouco na sombra, é unha historia tamén moi romántica, porque el ten algo que ver con Totó, pero a maior, con respecto á película, é que Totó, se recordades a película de Cinema Paraíso, que o neno despois crece, adolescente, adulto, se marcha para ir a Roma. El non se foi a vivir fuera, él se quedó aquí en la provincia de Ourense y montó el cine aquí y bueno, y sigue con el cine abierto, con su programación semanal, muy variada además, es decir, hay una diferencia grande ahí que me parecía también importante subliñar. Saibene descubriu este diamante en bruto cando estaba distribuindo a súa anterior produción. Ernesto ofreceulle a posibilidade de revisar algunhas das grabacións do seu arquivo e 5 anos despois este documental está en marcha. Empecé a ver esos arquivos que él me deixou nos seus discos duros, a ver que tal, se había unha película aí ou non, e me parecían interesantes, eran grabacións que él tiña dos anos 70, dos anos 80, en Super 8, en outros formatos, en mini DV incluso, xa nos 90, gravados por él e por outros, material cedido tamén a él, e que ensinaban un pouco o que foi a evolución do rural, e o que foi tamén a construción do seu cine, porque él leva este cine aberto 40 anos en Leiro. Entón, bueno, él foi un gran dinamizador cultural tamén durante todos estes anos. Xa ten 74 anos, é unha persoa que acumulou moitísimas experiencias, que ten unha historia increíble, a súa casa é espectacular, porque é como un gabinete de curiosidades, é unha casa museo. É dicir, él construiu esa casa a medida de él, entón ten o cine abaixo, na planta mediana, onde él vive, cociña, dorme, etc. E logo na terceira planta é como un museo de gramófonos antiguos e de aparatos cinematográficos, de proxeccións antiguos. Habitar o Baleiro é un proxecto documental tamén en desenvolvemento que nace da exposición homónima de Brais Lorenzo e Claudia Morán, na que trata de retratar esa Galicia que morre loitando por non facelo. Habitar o Baleiro é un documental que aborda a complexidade do mundo rural e a necesidade de preservalo. Según comentou un dos seus responsables na presentación do avance, o fotógrafo e produtor executivo da peza Brais Lorenzo, a idea é amosar as luces e sombras do noso rural. Nos que vimos da actualidade, non? E de estar traballando moitas veces sobre a hora, xa aínda non fixeches a cobertura e xa casi hai que estar enviando, pois este proxecto dun ritmo moitísimo máis lento, non? E de acompañamento, e bueno, tamén hai moitas persoas que ao comezo son reacias e hai que gañar esa confianza, pero despois, como tamén viven en completa soidade, tamén agradecen moitísimo ese acompañamento. O documental é a culminación dun proxecto que comezou coas fotografías de Brais Lorenzo e os textos xornalísticos de Claudia Morán para a exposición do mesmo nome. A decisión un pouco de documentar todo isto é ser testemunhas directas de todo o que se está perdendo e de todo o que ao mesmo tempo ten moitas posibilidades de ser, pero non pode ser porque non hai recursos, porque non se está apostando. Vimos varias veces neste anaquiño persoas que din eu quero estar aquí, eu quero vivir aquí, teño familia alá, pero eu quero estar aquí. Iso repítese. E non só na xente maior, tamén na xente nova. Hai un interese por vivir no mundo rural, non? E claro, ti estás vendo todas esas cousas, estás escoitando xente maior que che está contando os faceres e os saberes que ti non tes nin idea,
E, por outro lado, estás vendo xente nova que se está intentando abrir paso, ás veces con éxito medio, ás veces con fracaso directo, e dis, isto non se está contando o suficiente. Falamos moito do rural, pero non o suficiente. Neste sentido, o guionista e director Miguel Riaño tamén suliñou a loita das persoas que viven no rural por poder vivir ali. É un pouco tirar dun fío, o típico fío do que tiras e que se desfai a prenda, non? Porque a partir de que un veciño ou unha veciña dunha aldea mira que tes certa complicidade con outro veciño, xa a cousa muda radicalmente, non? Pasas de ser algo alleo a formar parcialmente parte da comunidade. Entón, claro, neste caso, por exemplo, esta señora viuda que viviu na emigración en Venezuela, é un caso paradigmático destes onde estamos facendo recursos que chamamos en audiovisual, non? Paisaxes, contextos, etc. E de repente te atopas unha persoa, comeza a darte conversa, te leva a súa casa, te abre as portas da súa casa, ves tal cal como está todo, non? Que iso, dende o punto de vista documental, é increíble, non? A Mal en Ruta volve ao UF co lema Existir e Resistir. Baixo o lema Existir e Resistir, haberá 5 producións audiovisuais centradas en historias de resistencia do pobo palestino e doutros grupos en zonas de conflicto, dentro do ciclo do UF A Mal en Ruta. É un ciclo de cine que fala do mundo árabe, de sofrimento, de la poca conocimiento do mundo árabe, porque a xente non ten moito conocimiento, ni siquiera de Europa, ni de ciclo, porque desgraciadamente cada día pues, se lee menos e se sigue moito menos, e solamente sabemos dos povos, os outros povos, por las tragedias e por lo que está pasando, como el caso hoxe de Gaza, hoxe, hace 20 años, e hace 40 e hace 70 años. Entón, nos creemos que todas estas coproducciones euroárabes, quería resaltar eso, todas as películas son coproducciones de productoras e personaxes e xente profesional de cine árabe, conocedores de las temáticas de los sufrimientos e las historias humanas que hai aquí. Fixo fincapé en que dende hai décadas o pobo palestino foi sometido a múltiples agresións. Roubo de terras, confiscación de propiedades, demolición de viviendas, restriccións de movimento, limpeza étnica, represión violenta, tortura e morte. Estamos pegados a la terra e hoxe matar a xente de fame. Funtastic No Limits vuelve a Espourense del 3 al 12 de octubre. El recinto ferial acoge un parque multiaventura con juego, valores, cultura y deporte para toda la familia. Funtastic No Limits, un evento que convertirá el recinto ferial de Ourense en el mayor parque multiaventura de Galicia, ofreciendo un universo de experiencias educativas y divertidas para todas las edades. Podrá disfrutarse desde el 3 hasta el 12 de octubre y el precio de la entrada es de 10 euros por persona y sesión, mañana o tarde, siendo gratis para los menores de 3 años. En esta segunda edición, este evento busca su consolidación en la agenda de ocio familiar y educativo de los ourensanos. Entre las novedades de este año destaca el área de Mercar con Sentido, dedicada al comercio ético, local y consciente, y la zona de orientación Galicia Máxica, un espacio interactivo que invita a explorar el territorio gallego desde una perspectiva lúdica y formativa. Otra de las novedades será el hinchable Extreme Run, de 600 metros, al que se suma la ampliación del gran hinchable Gincana del año pasado. También habrá un área específica para los más pequeños. La primera edición se celebró en octubre del año pasado y reunió en el recinto a más de 10.000 visitas. Os 11 locais hostaleiros participantes no Barbadas Abocados repartiron preto de 9.000 pinchos nos 2 días de degustación. O Salón de Plenos do Concello de Barbadas vestiuse de gala esta mañá para acoller a entrega de premios da 8ª edición do Barbadas Abocados, celebrados pasados 12 e 13 de setembro. Os 11 locais participantes venderon esa fin de semana preto de 9.000 pinchos, o que dá conta da boa acollida e da elevada participación da poboación. O xurado popular alcanzou nesta 8ª edición os 670 votos, unha cantidade superior a dos últimos anos. O público escolleu o pincho da Cova do Sabio como gañador, seguido da elaboración do Ouren Express. O xurado profesional, composto por 3 profesionais da Escola de Hostelería e Turismo de Ourense, elixiu o pincho do Wakanda como o mellor da 8ª edición. Ademais, Marga Pérez e Xosé Carlos Valcárcel entregaron aos 10 gañadores do sorteo que se realiza sempre entre o público vales de 40 euros para gastar en comercio e hostelería local.
Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.